En cuestión de minutos, a Garda Civil monta o dispositivo antiterrorista. Desta volta na autovía das Rías Baixas, no acceso ao túnel do Folgoso, en sentido Vigo, no concello da Cañiza. Cada xente ten un cometido que debe levar a cabo con rapidez e moita coordinación. O mínimo que necesitamos son 8 ou 10 componentes en 4 ou 5 vehículos. Ese é o mínimo para para montar o dispositivo con certa seguridade, como non había deste tipo. Esta vía, por exemplo, é unha vía de moitísimo tráfico, entón temos que montar o dispositivo con moitísima seguridade para nós, para os usuarios da vía, e montalo rápido, porque pararíamos o tráfico, entón, bueno, é unha cuestión maiormente de coordinación e de telo moi entrenado. Pertencen á Unidade de Seguridade Cidadá da Comandancia de Pontevedra. Ademais de facer este tipo de controis, a USECIC apoia outros grupos do corpo a nivel territorial. A USECIC é unha unidade de seguridade cidadá de apoio ao resto das unidades, neste caso da Comandancia da provincia de Pontevedra. Participan maiormente, especificamente, este tipo de dispositivos en carretera e identificación, pero ademais participan en calquer tipo de evento que haxa a nivel provincial, neste caso, en toda a provincia, apoian as nosas unidades territoriales, os postos da Garda Civil, en romerías, festas. Nada máis cortar o tráfico, comezan a deter algúns vehículos para rexistralos e identificar os seus ocupantes. Non hai un criterio específico, en principio é aleatorio. Sí que é verdad que temos en conta algún perfil, é dicir, vemos o tipo de vehículo, vemos o rango de idade da persoa que vai conducindo, os ocupantes, pero non hai os criterios moi específicos. Os elementos terroristas pódense desplazar por carretera, entón tampouco hai un criterio claro. A Garda Civil é unha institución moi respetada. Sí que é verdad que teñen certo temor cando os paramos, pero, bueno, explícase que é un dispositivo habitual, un dispositivo policial. O respeto non ten nada que ver co medo, non poñen pegas e solen colaborar sin ningún problema. Malia que o obxectivo é identificar posibles terroristas, durante o operativo tamén se actúa ante calquera outro delito ou irregularidade. Detemos os vehículos, identificamos aos seus ocupantes, os propios vehículos poden estar requisitoriados, é dicir, poden ter unha participación en algún feito delictivo, como nos pasou neste caso, algún ocupante pode ter unha requisitoria ou pode ter participación en algún outro tipo de delito, entón non podemos obviar eso. Temos que actuar, inda que este sexa un control antiterrorista, actuamos en calquera outro tipo de circunstancia que se nos dé no dispositivo. A Garda Civil intensificou os controis antiterroristas, sobre todo nas vías de acceso máis importantes. É unha das medidas de reforzo do nivel de alerta 4 adoptadas tras os atentados de Cataluña. Como sabedes, ainda que se mantivo o nivel 4 de seguridade, é verdade que se están reforzando este tipo de dispositivos por desgracia a raíz dos atentados de Cataluña, entón estánse a reforzar un pouquiño máis os dispositivos antiterroristas que xa se viñan facendo ao longo do ano. Ademais, a Garda Civil reforzou a súa presenza nos lugares concorridos e nos grandes acontecementos.